Miguelín, sí, non Que son susto, Adrián. Miguel. Que susto le baches, pero logo tan mal hoxe. Oh. Porque estamos, pois, como diría o noso Adrián, galegos e galegas que nos escoitades dende a casa, posiblemente na mellor sección mundial da Que televisión. exagerados son, Que é unha exagerados. cousa fora do normal. Fíxeno ben, Eso xa non sei de peto da casa ou que. Espera. Sí. Unha aperta, José Luis. Por favor. Unha aperta. Aí estamos. Hoxe mellor que nunca, como é chica tan guapa, mellor que nunca, aperta. Que contento está. Mira que chico guapo tamén ao lado, que ben campamos. Chico. A ver, José Luis, Dime. que non fan máis que preguntarnos dúbidas. Vamos Mira, alá. vouche contar de Sergio, dende Santa Comba, que di que el non é un nugallán, pero que iso de cociñar, pois que non é o seu. Non é o seu. Non, o que sí é o seu, parece ser que o microondas. Ai, gusta yo, bueno, o trevello. Eso, o electrodoméstico parece que dan. E pídenos, pois, que lle demos algún truquiño, pois, para mellorar no que é o uso do microondas. Ti que pensas? Bueno, aí vamos. Teño aquí Vamos a intentar pistas. facer un tema que vai de ovos. De ovos. Vai de ovos a cousa. Vamos a exprimir ovos, pero co microondas, non? A facer a Exactamente. cousa receitas. Moi ben. Por exemplo, falamos de ovos cocidos, por Vamos exemplo. a facer uns ovos. Mira, aquí temos unha agulla, mira, ademais hasta co... Que vas a coselo o ovo ou que? No. Ah, Que a vamos ver. a facer é un buratiño. Que bo pulso ten este José Luis, cuidado. Facemos un buratiño, aí o Sí. temos, aí está. Ajá. E metémolo en un recipiente con agua. Así de sinxelo. Exactamente, metémolo no micro e metémolo 5 minutiños a máxima potencia. Pero Vale. que pasa? Que o mundo da televisión é así, Rápido, andamos... entón xa temos aquí un e xa templado. Porque xa pasaron, non 5, fíxense, 4 minutos, aquí o pon. Xa, póñense na súa cabeza que pasaron 4 minutos. A Entón, ver, xa temos aquí un preparado e Dime. vai abrindo. A ver. E mentre saco eu este de aquí. vamos a ver se a cousa... A ver se saleu ou non saleu, porque Ai, hai veces pois que sale sí. e hai veces que non, José Luis, mira pa aquí. Dime. Perfecto. Oiche, e salle a casca de maravilla. Moi ben. A ver, mira, eu vou facer unha cousa. Que tamén. espera, que vou por A un ver, cuchillo. Claro, hai que ver se está cocido por Vamos dentro. a ver. Claro, Pauliña, A ver, aí. Levounos un cuchillo ahorita, bicho. A ver, a ver. Ahorita. Un cuchillo que... Ai. A ver, ahorita onde vai o coito? A A ver. culpa foi nosa, que dixemos que pudera levarlo. claro. Ah, A ver, aquí está o coitelo. Vamos. a ver. Vamos a ver. Ah, Mira, oi, perfecto, Perfecto. Perfecto. Ano Que punto. pinche tes hoxe que Hombre. non importa manchar as mans. Exactamente. Moi bo Pero pinche. mira, temos papel aí. A ver, non pasa nada, mira. Pasamos ahora papel. Fájoche así que tamén presta, mira. Mira, vamos a facer Está ahora... Vamos a facer ahora unha tortilla francesa. Tortilla francesa tamén no microondas. Exactamente, mira. Ulala. Poñemos un pouquiño de aceite no fondo, pero pouquiño, mira, ademais san, Ajá. Así, remexemos ben Vexemos ben, xa temos batido. e pa dentro. E pa dentro, metemos aí. Tiña que ser un pouquiño máis plano o plato. Aí, non temos Aí non fomos finos, A ver, Bueno, mira, Aí non fomos finos. é que lle poñemos máis Un minutiño minutiño e medio e xa está. E mentras tanto, Sí. vamos a facer uns ovos fritos. Fritidos. Fritidos. Pero este home, como te dá a Facemos- mira. cabeza? Facemos O meu prato aquí favorito, tamén, un ovos pouquiño de fritidos. aí. Oye, pois o do tema do ovo fritido, aí no microondas, aforrando despois ter que limpar tixola, Hombre, cociña e todo, Hombre. apuntas, piño, que se che gustan os ovos fritidos e sabes Ñam, ñam. que tens que facer. A ver, Aí estamos, bueno, a ver mira, como vamos a sale. abrir o ovo, aí. Aí, A ver. aí estamos. Aí botamos, Sí. piña. Como vai vai esa a tortilla? tortilla, xa queremos meter logo frito. Bueno, non, xa che digo que o microondas está Casi, para casi que está. traballa. Vamos a decir, cuenta atrás, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tortilla francesa. Aí, ahora. A ver, A ver. vamos yo aprobado. Aí o temos, Tírate mira, na peña. apa, aí o temos. Voilà. Aí a temos, Que mira. non me digas. Voilà. Aí a temos. Ay. Mira. E agora, mira, podíamos poñer un poquinho de queixo, un poquinho de o que queramos nós, o poñer. Escoita, vai poñendo ovo fritido. Vamos alá. A ver como queda, que aínda nos queda, xa sabes, a proba de que
A prueba dos trebellos. Outra vez, a ver que me trae, a ver que me Mira. trae, porque Adrián últimamente me trae solo trapalla. Vou me arremangar. A ver. Oxe, canto ten que botar aí no micro? Isto é un minutiño e algo, Arrea. xa está, Perfecto para ver De se minuto este en minuto trebello vas facendo pratos e funciona pratos ou con non. ovos. Pero di que é? Mira Así de para gusto. aquí. Dime. Aí está, espera que estamos ensinando como se vai facendo o É unha fritido. cousa bonita, Fixédevos. É bonito, rosa, eh? Rosa, Oh, rosa. rosa precioso. Eso que é Un desodorante. euro. Mira, 12 céntimos. A ver, a ver, a ver. Ai, ai, ai. Ai, sí. Mira, chispea, Home, que o xogo está sacando protagonismo ao trebello. Veña, que xa case está. Bueno, pois precisamente este trebello é un ovo... Como se diría, Adrián? Ovo rompedore. Busca, Non sei. Rompeitor de ovos. Rascar los ovos, señoras e señores. Espera, cuidado que non salte aí. Aí va. Exacto, aí lle deches. Aí Espera. cabrón. Aí de está. ovos. Espera, Aí o espera. temos. Espera, está perfecto. Mira, ajá. Vamos, o ovo está fritido. Veña, vamos a probar con esto. A ver. A ver. Isto tamén podes enseñar antes, que Xa, así non pero- tiña eu a que ver. andar cascando os ovos. Que a ver, que Pero son veña. novatos Porque aquí puedo contigo. romper de ovos, veña. non estou A ver. atendendo ao Collemos fritido. A A ver. ver. Metemos o viño. No rompeito. Veña. Cerramos. Estades quedando pampos, eh? Sí. Esto é tecnoloxía Rompe o evento. 4.0. Isto é para ingenieros. Metémoslle Esto Oh. pa dentro. Aí fixo Como eu, Fixo una carrera. Escachou, escachou. El truco del almendruco. A ver. A ver. Arriba, a ver. Cuidadiño aí. A ver. Vamos, estoy nerviosa. Tá- Isto Estás todo para abrir un perdendo. ovo. ¡Oh! Bueno, Perfecto, Pero apretáchelo perfecto. demais. Cuidado, pasou o David Copperfield aí por ali. Grande parafernalia, pero Tamén. resultado Cándida. impecable. Tamén digo unha cousa. Bueno, exacto, gracias Bueno. Rocío, que confías en min. Esto é un pouco para la cazanza, eh? A verdad que sí. Xa vemos que o te Mira. veio máis ou menos, pero mira. Espera que te vou poñer un poquinho de sal. Vou poñer Espera, un poquinho de sal. bótalle sal, É que mira, hombre, aí, un Que poquinho de sal. despois damos máis trucos dende Lalín co maravilloso José Luis e mentras eu vou Mira. comendo ovo fritido, que a ver como están. De primera. Vuelve a José Luis. Qué maravilla.